Rueda defende o rural como polo de atracción de investimentos industriais innovadores e que contribúan á transición ecolóxica. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, visitou esta mañá a empresa Vertex Bioenergy en Curtis. Ademais de coñecer as súas instalacións, o titular do goberno galego defendeu a capacidade do rural de atraer investimentos industriais innovadores e que impulsen a transición ecolóxica. Un dos proxectos de Vertex é a construción dunha nova planta de CO2 bioxénico. Comprometo toda a obxectividade que creo que a toda hora tuvestes da Xunta de Galicia para seguir examinando con rigor, con exixencia, pero tamén co desexo de que todo vaya ben, as vosas propostas para que podades seguir traballando aquí, creando riqueza aquí e crecendo aquí en Galicia. Por tanto, ese é o noso compromiso e me gusta decirlo diante dunha empresa, todas as empresas nos interesan, pero este tipo de empresas, que son as empresas do futuro, que están fabricando produtos que terán moitísima demanda en moi pouco tempo. Rueda agradeceu a firma a súa aposta por seguir mellorando, innovando e consolidando a industria en Galicia, a vez que forma talento para retelo. A veces as administracións se poden convertir en impedimentos que chegan a aburrir, desesperar, desanimar os inversores. Aquí queremos ser todo o contrario. E, polo tanto, non deixar pasar só unha sola oportunidade daqueles que confíen en nós, que aposten en nós e que cumplan medioambientalmente, como hai tantísima xente. Alá os que se negan por sistema a decir que non queren as cousas, os que por sistema din que o fagan noutros sitios, porque, por desgracia, o que non se quere nun sitio vai a outro. E nós queremos que, si se cumple, si se é riguroso e si se crea riqueza, que esa riqueza se crea aquí. Por lo tanto, como levades 25 anos facendo, ojalá que sexan moitísimos anos máis. O titular do goberno galego sinalou que o modelo autonómico no referente a renovables aséntase no binomio industria-enerxía, eido onde Galicia ten un gran potencial, e reafirmou a aposta da Xunta por proxectos de almacenamento enerxético.